Cuando en Galicia los hombres tuvieron el valor de emigrar, las mujeres tuvieron el coraje de quedarse. Aquellas supermujeres que salieron adelante sin más ayuda que sus manos nos inspiran hoy una actitud ante la vida llena de coraje. Una actitud que fluye como un río, que llega mucho más lejos que nosotras para inspirar a millones de hombres y mujeres. Actitud Río. Puro coraje. Míralos, arreglando el mundo. Lo arregláis los domingos. Lo arregláis hasta la hora que haga falta. Algunos lo arregláis sin salir de casa. Y otros desde la mesa de una terraza. Os encanta arreglarlo, aunque nos den la razón. Lo arregláis con las de siempre y donde siempre. Llevamos toda la vida arreglando el mundo alrededor de una cerveza. Ahora ya es oficial. Estrella Galicia se escribe con B de B Corp. El movimiento global que lucha cada día por ser mejores para el mundo. Por el planeta, por nuestro origen, por las personas, por la cerveza. O amor. O amor é capaz de ternos en vela noites enteiras, de levarnos a atravesar mares e de atraparnos nas súas redes. O amor é capaz de empuxarnos a correr riscos, a librar batallas. Fainos flotar, camiñar sobre as augas, atopar tesouros ocultos. O amor vólvenos capaces do imposible. E se algo sabemos aquí, é amar. Despertarte, salir de la cama, escoger la ropa que vas a llevar puesta, ir a trabajar, trabajar un poquito más, chequear tus redes sociales, salir de trabajar, volver a casa, trabajar un poquito más, escoger serie. Necesitas un café cuando no puedes ni hacerte un café. Nuevo Café Latte de Candelas. Boa tarde, boa noite, benvidos, benvidas a este Pazo dos Deportes de Lugo, a esta final da primeira edición do torneo Fogar de Brogan entre o Fútbol Club Porto e o Club Baloncesto Brogan. O Brogan que gañou onte 7-5, 6-6 a Caca Split, o Porto gañou 8-6, 7-7 a Petro de Luanda, ao campeón africano. No partido previo a esta gran final, o Caca Split impúxose ao Petro de Luanda 8-1, 7-1 e, polo tanto, o tricampeón de Europa, o equipo croata, e o terceiro clasificado nesta primeira edición Torneo Fogar de Brogan. Neste partido no que temos unha novidade importante que é a presenza de Toni Nakic, o ala pivote do Club Baloncesto Brogan, do Río Brogan, que onte competiu en Zagreb nese memorial Dražen Petrovic coa selección croata, da que é unha habitual. Xa xogou a final, por exemplo, do preolímpico hai un par de meses contra a Grecia. Toni Nakic, que xogou 19 minutos, estivo na cancha 19 minutos, aportando 5 puntos, 4 rebotes e 2 asistencias. Neste caso, a súa selección perdeu 110-107 ante o team Dražen Petrovic, no que competían, entre outros, un ex-broganista como Jana Musa, que anotou 19 puntos. Sabemos aí o quinteto do equipo do Fútbol Club Porto, adestrado por Fernando Sá. Vemos a Tabner Omlid, a Tony Douglas, vemos tamén o xogador Xeirius Williams, tamén a presenza do capitán Miguel Queirós, na posición de aleiro a Luis Silva, o quinteto do Fútbol Club Porto para xogar esta final. O equipo adestrado por Fernando Sá, un Porto que a tempada pasada gañou o Club Baloncesto Brogan ao Río Brogan en Ribadeo no primeiro amigable de pretempada do Brogan. O Porto que está a realizar tamén a súa pretempada e, por exemplo, hai pouco máis dunha semana venceu o Básquet Coruña en Camiña, na localidade portuguesa. O quinteto inicial do Brogan, formado por Charlie Moore na posición de 1, Edin Atic na posición de 3, Darun Hilliard na posición de 2,
Jordan Sacco na posición de 5, Eric Vila na posición de 4. Nesta primeiro balón van competir Xeirius Williams contra Jordan Sacco. Partido no Pazo dos Deportes de Lugo, primeira edición do torneo Fogar de Breogán. O primeiro balón é para o Fútbol Club Porto, balón para Tanner Omlid. Miguel Queiroz, aí está o capitán, o xogador internacional con Portugal, o xogador de Portimao, levando o poste a Edin Atic. Vai a axuda Jordan Sacco, atopa Miguel Queiroz a Xeirius Williams, hai falta persoal en defensa do Río Brogan para Darrun Hilliard, que xoga o seu segundo partido hoxe co Río Brogan, terceiro partido pretempada do Río Brogan. Darrun Hilliard, que non xogou o primeiro partido en Foz, sí que xogou onte xa sendo decisivo para esa victoria contra o Kaka Split. Vai lanzar Xeirius Williams o primeiro tiro libre. Anota o estadounidense, inaugura o marcador, 0-1 gaño Porto. Xeirius Williams, xogador formado en Dayton Flyers na NCAA. Anota os dous, o ex-xogador tamén do Aris e do Hapoel Haifa. 0-2 no marcador. Primeira posesión, primeiros 2 puntos para o Porto. Subindo o balón Charlie Moore, balón para Eric Vila, que axuda nesa construcción do xogo. Dende a base, balón para Edin Atic. Eric Vila, xogando polo perímetro Río Brogan, 8 segundos restan de posesión. Atopan a Charlie Moore, pouca mobilidade nesta xogada do Río Brogan. Aí vai Charlie Moore, recupera Tony Douglas, balón para Tanner Omlid. Lanza agora Luis Silva, e no palmeo falla o Porto, e o rebote para Jordan Sacco, que inicia a transición a través de Charlie Moore no perfil dereito. Ofrécese Jordan Sacco, finalmente Charlie Moore vai cara adentro, asiste ben a Edin Atic, que erra e rebote de Xeirius Williams. Construindo ahora o xogador Tony Douglas, 399 partidos na súa carreira NBA, xogando con Max Landis. Balón para Miguel Queiroz, que se xira fantásticamente e anota un aro pasado. 0-4 no marcador a prol do Fútbol Club Porto. Subindo balón Charlie Moore, ofrécese Darrun Hilliard. Aí está o ex do Maccabi, entre outros equipos. Atopa Jordan Sacco no 2x2, e hai falta en defensa do Porto, e a primeira, unha para cada equipo. E a primeira falta de Tony Douglas, xogador entre outros equipos de Golden State Warriors, de Miami Heat, ou na súa última estancia na NBA en Memphis Grizzlies, o xogador ex do Benfica, e que xogou aquí en España no Movistar Estudiantes na tempada 2019-2020 na Liga CB. Anota Jordan Sacco, primeiro tiro libre, 70% efectividade a tempada pasada no Río Brogan, na súa segunda etapa no club lucense. 1-4 no marcador, primeiros puntos para o Río Brogan. Lanza Jordan Sacco segundo, anota tamén 2-4 no marcador para romper ese parcial inicial do equipo adestrado por Fernando Sá. Subindo balón Tony Douglas, balón agora para Max Landis, xogando aí con Xeirius Williams, non con Tony Douglas, que se xira e anota unha canastra sensacional, 2-6 ante a oposición de Charlie Moore. Anotando o Porto nas 3 primeiras posesións. Eric Vila, aí está o Gironi, que cintou o pase, finalmente lanzou e anota Eric Vila, que onte destacou sobremaneira no rebote, anota de 2 puntos, 4-6 no marcador. Subo balón Tony Douglas, aí está o xogador do Benfica, Xeirius Williams, Max Landis, Tony Douglas, consumida máis da metade da posesión, defensa aí de Jordan Sacco, e o balón tocou en última instancia en Eric Vila, despois de tocar previamente Miguel Queiroz. Balón para o Porto, 6 segundos no reloxo de posesión. Vai sacar de liña de fondo, 6 segundos de posesión Tony Douglas. Ofrécese Tanner Omlid. Tamén Max Landis, que é o que recibe. E lanza, falta segunda de Darrun Hilliard. En 2 minutos e 16 segundos de xogo, Darrun Hilliard, o ex de Baskonia, comete a súa segunda falta persoal. Problemas aí de faltas de Darrun Hilliard, que xa tivo certos problemas de faltas onte. Vai lanzar Max Landis, o estadounidense, 31 anos, sexta tempada xa no Fútbol Club Porto. Lanza este primeiro tiro libre, anota Max Landis. Previamente a estas 6 tempadas en Porto, xogou un bienio en Jobsters, Jessen, 46 Niners, na Liga Alemana, na Bundesliga.
Lanza o segundo e tamén anota 4-8 no marcador. Moi efectivo Fútbol Club Porto, equipo adestrado por Fernando San neste comezo de partido. Darrun Hilliard ofrece o bloqueo Jordan Sacco, aí está Darrun Hilliard. No crossover atopa liberada Charlie Moore que lanza e anota Charlie Moore. 6-8 no marcador. Anota Charlie Moore, unha das fichaxes do Breogán esta tempada. 17,4 puntos por partido na súa primeira experiencia en Europa tempada pasada na Liga Italiana. Aí va Tom Lerolid que penetra e anota en extensión o xogador zurdo, escolta zurdo do Porto. 6-10 no marcador. Moi boas sensacións do Porto neste comezo de encontro. 3 minutos exactos consumidos de partido. Xogo interior agora do Río Breogán e canastra de Jordan Sacco tras a asistencia de Eric Vila. E hai tiro libre adicional a favor do Breogán, a favor de Jordan Sacco. Finalmente consideran que non era acción de tiro, non va la canasta. 6-10 no marcador. Protesta Jordan Sacco esa situación. Estivo aí na fronteira esa xogada no limbo. 6-10 no marcador, posesión para o Breogán. Dúas faltas de cada equipo. Aí está Charlie Moore, sai a recibir Darrun Hilliard. Vai cara adentro, tenta un pase con Eric Vila. Perda do Río Breogán, recupera o Fútbol Club Porto, que conta as súas posesións por puntos. 10 puntos ao Fútbol Club Porto. Tony Douglas se para na liña de 3, esgota bote, atopa Miguel Queiroz xogando base contra center, base con center. Aí está Tom Leromlid. Lanza de máis de 7 metros, falla, primeiro erro no lanzamento do Fútbol Club Porto. Rebote Darrun Hilliard, Charlie Moore. Darrun Hilliard nestas primeiras posesións xogando na posición de 2. Aí atopa no 2x2 a Jordan Sacco, vai cara dentro Jordan Sacco, lanza e anota Jordan Sacco. 8-10 no marcador. Estado de forma soberbio do xogador do UCAM Murcia. Aí está Max Landis, Tony Douglas. Aí está o ex de Memphis Grizzlies, Max Landis. E indica ao seu compañero Miguel Queiroz onde debe situarse. Lanza Max Landis de 3, falla, rebote Jordan Sacco. Balón para Charlie Moore. Aumenta o ritmo Charlie Moore. Eric Vila lanza lateral, falla, rebote Edin Atic. Hai o rebote do Internacional con Bosnia e Herzegovina. Balón de Breogán. Aí está Charlie Moore, abre no perfil dereito onde está Eric Vila con confianza, lanza. Primeira situación por diante do Río Breogán, 11-10 no marcador. Tripla de Eric Vila. 5 puntos xa para o xogador do Básquet Girona e do Fútbol Club Barcelona. Aí está Tony Douglas. Max Landis se para, lanza en suspensión, falla, rebote para Eric Vila. Charlie Moore, pechou ben o rebote o Río Breogán. Aí con Darrun Hilliard, con Jordan Sacco e con Eric Vila. Charlie Moore para Eric Vila. Demasiado curto, Laia Sebel Comersis no banco. Boa xogada así a todo do Río Breogán. Aí está Tony Douglas, balón entre as pernas, defendido por Jordan Sacco. Base contra center, esa movilidade, esa axilidade de Jordan Sacco que lle permite sair da súa zona de influencia para defender. Erra nesta tripla Tanner Omlid. Balón para Edin Atic, que ten un bo manejo de balón. Aí está Charlie Moore, vai cara adentro, penetra, que en extensión falla, pero aí falta en defensa do Fútbol Club Porto. E a terceira. E a falta de Sharius Williams, do xogador de Hapoel Haifa, do estadounidense, do ala pivote do Fútbol Club Porto. E a primeira. Se saben que no Breogán está Darrun Hilliard con 2 faltas. Entra na pista Dragan Apic, que onte xogou un auténtico partidazo. Marcha ao banquillo Jordan Sacco. Van ser tiros libres para Charlie Moore. Vai ter tiros libres Charlie Moore. 81,8% en efectividade a tempada pasada en extra pistolla na Liga Italiana. Aí vai Charlie Moore, 2 botes, xiro de balón. E vai lanzar Charlie Moore. Anota Charlie Moore. 12-10 no marcador, 2 arriba o Río Breogán.
Vai Charlie Murco segundo, xogador de Chicago. Lanza o segundo e anota, 13-10, máis 3 o Río Brogan. Subindo balón Max Landis o Aleiro, defendido por Darun Hilliard. Aleiro contra Aleiro, aí está Tanner Omlit. Shayrius Williams que vai cara adentro, se para, esgota bote, atopa por fora a Douglas, defendido por Charlie Moore, ofrécese, aí no bloqueo, Phil Fane que acaba de entrar na pista e anota agora o Fútbol Club Porto, a canastra de Shayrius Williams, 13-12 no marcador, primeiros instantes na pista de Phil Fane, o xogador do Porto, center o dorsal número 25, que aportou ese bloqueo para a canasta posterior do seu compañeiro no xogo interior Shayrius Williams, e agora hai falta de Max Landis, e a primeira que recoñece deportivamente. Entra na pista Aleksandar Aranitovic, dous auténticos partidazos xogou xa co Río Brogan estes dous primeiros amigables. No Río Brogan, que está aí Dragan Apic, que onte xogou ao 4-5, agora mesmo xogando ao 4. Está Charlie Moore que vai cara adentro, aro pasado, falla, rebote, Fútbol Club Porto. Balón para Shayrius Williams, botando entre as pernas, vai cara adentro, atacando a Aranitovic, abre ben cara a Phil Fane, invirte cara a Douglas, circulación Stels agora do Fútbol Club Porto, vai cara adentro, Max Landis, palmeo, anota Phil Fane. Eric Vila, Darun Hilliard, lanza de 3, Darun Hilliard, falla, rebote para Tony Douglas. 38 anos Tony Douglas, 399 partidos que se dice na NBA. Lanza agora a Porto e anota esta tripla. Dende o perfil dereito, anota David Marvel. O aleiro do Fútbol Club Porto tamén primeiros instantes en pista, 13-17. 0-7 de parcial para o Fútbol Club Porto, que igual a súa máxima vantaxe tras o 0-4. Está Charlie Moore, abre cara Eric Vila, que lanza con confianza e anota Eric Vila, xa 8 puntos no seu haber. 16-17, Eric Vila, 8 puntazos xa. Está Max Landis, David Marvel, defendido por Aranitovic, tamén Dragan Apic, recupera Aranitovic, pero pisou o Río Brogan, será balón a prol do Fútbol Club Porto, novos trocos no Río Brogan, primeiros instantes do escolta Jordan Davis e do pivote Ije Onu. Terceiro partido de ambos os dous, no Río Brogan marchan Eric Vila con 8 puntos e marcha Charlie Moore. Con 7 minutos 27 segundos consumidos deste primeiro cuarto, xa entraron a pista os tres centers do Río Brogan, Dragan Apic, Jordan Sacco que foi titular e agora Ije Onu. O ex do Bamberg, terceiro máximo taponador da pasada Bundesliga. Aí está Douglas que lanza, rebote longo para Max Landis, que recibe, tira, catch and shoot, anota de 3, 16-20 no marcador, tempo morto que solicita o corpo técnico do Río Brogan, solicita Belko Mersic, 16-20, gaña o Fútbol Club Porto. Aí vemos as repeticións, como esa canastra de Jordan Sacco, esa xogada de Charlie Moore que abriu cara a Eric Vila, que anotou, leva xa 8 puntos no seu haber, esta xogada de Tony Douglas, dos de Golden State Warriors, canastra en suspensión, esta xogada de Max Landis, na penetración, o palmeo posterior de Phil Fane, xogada tamén de Douglas, abrindo cara a David Marvel para a tripla do Fútbol Club Porto. Outra xogada de Charlie Moore abrindo cara a Eric Vila para a segunda tripla de Eric Vila. E aí vemos o tempo morto do Río Brogan. 16-20, 2 minutos 23 segundos para o remate do primeiro cuarto. A 2 minutos 23 segundos para o remate do primeiro cuarto. Río Brogan 16, Fútbol Club Porto 20.
vai sacar o Río Brogan. Subindo balón Jordan Davis, o internacional 3x3 con Azerbaiyán. Acaba de xogar en Viena o europeo 3x3. Unha actuación destacada pese a las dúas derrotas do seu equipo, da súa selección. Perda agora de Jordan Davis, do ex do UCAM Murcia e Básquet Manresa, onde, por certo, coincidiu co broganista Jordan Sacco en ambos os dous equipos. Subo balón Tony Douglas. Recibe Devin Marble. Tony Douglas. Se paran a liña de 3, finta, topa Devin Marble. Que asiste ben cara a Phil Fein. Hai falta en defensa do Río Brogan. Hai falta en defensa do Río Brogan. Un Porto que hoxe, por certo, non conta na listaxe co base Wes Washburn. Así a todo ten unha rotación formada por 12 xogadores. Lanza este primeiro tiro libre Phil Fein e falla. O xogador que cumple a súa segunda tempada no Fútbol Club Porto. Lanza o segundo, tamén falla. Rebote para Jordan Davis. Está xogando na posición de 1. Tamén é certo que o Xobrogán non conta con Adam Somogyi. Ao igual que onte, non anotou nesa penetración Darun Hilliard no segundo esforzo realizado por Ille Onu. Aí está Tony Douglas que vai cara adentro, lanza, falla, pero rebote para Phil Fein. Aro pasado, falla tamén, rebote para Ille Onu. Darun Hilliard, Jordan Davis, aí vai Jordan Davis penetrando, sendo vertical como é habitual. Falta en defensa do Fútbol Club Porto e a quinta xa estaba en bonus o Porto, polo tanto serán tiros libres a prol de Jordan Davis. Jordan Davis, que durante a súa trayectoria ACB, 4 tempadas, conta cun 68,9% en tiros libres. Lance a nota, punto número 17 do Río Brogan. Aí está Jordan Davis, 3 tempadas en Murcia, unha previamente de 5 partidos no Baxi Manresa. A tempada do Covid. Lance a nota, 18-20, a 2 colócase Brogan. Fútbol Club Porto 2 arriba, un 20 para rematar o primeiro cuarto. Aí está, outro clásico, Miguel María Cardoso. O base do Fútbol Club Porto en pista, Tanner Omlid, xogando escolta zurdo, penetrando, remontando liña de fondo, demasiado curto, rebote Jordan Davis, subindo balón, metendo ritmo, cintando, atopa o pase, picadiño cara a Dragan Apic, e chegou en esforzo defensivo Tanner Omlid, intelixente, botou o balón cara ao corpo de Apic, balón a prol do Porto, 1 minuto, 1 segundo. Subo balón Miguel Cardoso. Aí xogando o playmaker, o base, nado en Porto, xogando no equipo da súa vila, da súa cidade. Aí está Tanner Omlid na penetración e extensión con man esquerda, 18-22, canastra de Tanner Omlid, o estadounidense de 31 anos. 4 arriba Porto, igual a súa máxima vantaxe. Aí está Jordan Davis, ofrece o bloqueo Dragan Apic, collo pola esquerda, aí está Jordan Davis, vai cara adentro, esgota bote, perda, tentaba buscar no perfil dereito a Darun Hilliard. Aí está Tanner Omlid en transición e anota, e hai tiro libre adicional. Máxima vantaxe do Porto, 18-24, máis 6. Canastra fantástica de Tanner Omlid, un xogador, por certo, que xogou en España no Club Baloncesto Morón. Hai 6 tempadas, un Club Baloncesto Morón que naquel momento militaba en Le Prata, militará na primeira fe, naquela Le Bouro, nesta 24-25. Lanza o tiro libre adicional e anota Tanner Omlid, exxogador tamén do Sporting de Portugal, 18-25 máis 7. Previsiblemente a derradeira posesión do primeiro cuarto, 14 segundos restan. Aí está Darun Hilliard, defendido por Devin Marble. Aí está Darun Hilliard manexando, atopa por fora Jordan Davis, que finta, vai cara adentro, lanza e falla, e hai falta en ataque de Jordan Davis.
primeira falta de Jordan Davis neste partido, arbitrado pola galega Paula Lema, Jacobo Rial e Jesús Marcos Martínez. Lanza Miguel Cardoso, a piques de anotar, quizás xa non valía. Remato primeiro cuarto coa máxima vantaxa pro do Porto, 18-25 máis 7 gaña o Fútbol Club Porto. O Río Brogan con 11 fichas senior, con regreso de Toni Nakic con Steven Zagreb, 5 puntos, 4 rebotes, 2 asistencias coa selección croata. Coa baixa de Adamson Mokji, pero con Néstor Viño con Lucense, de 16 anos, o xogador do Durán Maquena Ensino Lugo, está a completar a pretempada co Río Brogan. Onte non xogou, pero si xogou o pasado venres día 30 na vitoria 8-6, 6-6 do Río Brogan ante o Sorry 89ers, o equipo inglés, cuxo director xeral é Daniel Clark, exxogador do Río Brogan en 2 etapas diferentes en Lebouro. Vemos ahí alguna repetición, como esa canastra de Eric Vila tras asistencia de Charlie Moore. Ahora esta canastra de Tony Douglas. Este palmeo de Phil Fain. Esta xogada tamén de Tony Douglas cara a David Marvel para a tripla, xunto ao banco do Fútbol Club Porto. E Charlie Moore cara a tripla segunda de Eric Vila. Tamén esta penetración de Jordan Davis para o pase cara a Dragan Apic. Chegou nese esforzo defensivo Tanner Omlit, que nesta xogada precisamente anotou un 2+1. Sabemos aí o quinteto para o comezo deste segundo cuarto do Fútbol Club Porto. E bailando, Tanner Omlit ao ritmo da música que dirixen e coordinan tanto Jacobo Gómez como Héctor. O Brogan que vai comezar esta segunda metade con Eric Quintela, que entra a pista o Lucense, o héroe local, con Jordan Davis, Alexander Aranitovic, Dragan Apic na posición de 4, AJ Onu na de 5. Vai sacar Jordan Davis, defendido Eric Quintela, defendido por Miguel Cardoso, Miguel María Cardoso. Ahí está Eric Quintela. Balón para Aranitovic, aí está o ex da Cibona, se para, lanza e anota Aranitovic. 20-25, canastra sensacional do ex-xogador da Cibona e do Partizan. Está Miguel María Cardoso subindo o balón ao base do Porto e de Porto. Ofrece aí o bloqueo Derwin Marvel. Balón agora para o lanzamento exterior, rebote do Río Brogan, transición Eric Quintela. Fantástica transición de Eric Quintela, asistencia Eric Quintela, canastra de Dragan Apic, do serbio, de Novi Sad, do ex de San Pablo Burgos. Semifinalista na ACB en 2020 con Dragan Apic, San Pablo Burgos. Precisa aí Derwin Marvel que recibe, está Miguel María Cardoso marcando xogada coa man dereita, dilla Derwin Marvel que abra espazo, que abra pista. Aí está Miguel Cardoso, vai cara adentro, lanza, falla, rebota Aranitovic. Importante Aranitovic nos 3 partidos até o momento, no eido defensivo, no eido reboteador, marcando xogada coa man esquerda, marcando cabeza Eric Quintela. Ofrece a Aranitovic que recibe, finta, lanza en suspensión, falla, rebote de Devin Marvel. Rebote do xogador do Orlando Magic, 44 partidos na NBA. Precisamente Devin Marvel para Miguel María Cardoso. Tanner Omlit, Devin Marvel que lanza de 3, se anota o ex-xogador do Orlando Magic. 2 tempadas, 2014-2016 na NBA, xogador formado na Iowa Hawkeyes, na NCAA. AJ Onu, Jordan Davis, 6 arriba o Porto, agora 4 arriba tras la canastra no 2x2 de AJ Onu. Canastra, boa canastra de AJ Onu, do ex de Bamberg. Está Miguel María Cardoso, Phil Fain,
que finta e finalmente vai cara adentro, lanza contra Taboleiro e anota 24-30, máis 6 Fútbol Club Porto, 6 abaixo Río Brogan. 7:40 para rematar o segundo cuarto e chegar ao descanso nesta final do torneo Fogar de Brogan, primeira edición, que algo seguro pode convertirse nun clásico. Está Jordan Davis na penetración contra Taboleiro, falla, non anotou no palmeo Illellón, transición do Fútbol Club Porto, balón de David Marvel e recuperación de Alexander Aranitovic e de Illellón, a limón entrambos os dous. Aranitovic, Eric Quintela, perfil dereito, temporizando, ofrécese a Apic que recibe o balón, faise espazo e anota, ai non, falla, pero rebote ofensivo de Eric Quintela, que bo manexo de Eric Quintela, piques de anotar, outro rebote ofensivo, segundo consecutivo de Eric Quintela que forza a falta de David Marvel. Dous rebotes ofensivos de Eric Quintela, que tamén leva unha asistencia na súa conta individual particular. Cambio o xogo interior o corpo técnico do Río Brogan, marcha Illellón o Dragan Apic, entran Eric Vila e Jordan Sacos titulares, e 3 trocos no Fútbol Club Porto, volve a pista Miguel Queirós, volve a pista Tony Douglas e volve a pista Max Landis. Miguel Queirós un center, Max Landis un 3, Tony Douglas un boom. Aí está Eric Quintela que recibe na liña de 3, finta o lanzamento, pasalle finalmente a Jordan Davis. Aí está Jordan Saco no 2x2, vai cara dentro e hai falta en defensa do Porto a segunda neste segundo cuarto. Limpo faltas polo momento neste segundo cuarto Río Brogan, 24-30. Marchaba aí Joao Guerreiro, o ala pivote do Porto, internacional portugués. Devolveu Sharius Williams. Lanza Jordan Saco, falla, demasiado longo neste caso. Tocou o aro pola parte máis alonxada. Será o segundo tiro libre para Jordan Saco, dos 3 xogadores que se manteñen no Río Brogan con respecto á tempada pasada. Falla, rebote ofensivo, terceiro de Eric Quintela, xa neste segundo cuarto. 3 rebotes ofensivos de Eric Quintela xa. Segunda falta de Sharius Williams. Eric Quintela, Eric Vila, Jordan Davis, aí recibe. Eric Vila que se abre o perfil dereito, bloqueo de Jordan Saco Collo pola dereita, pola esquerda perdón Jordan Davis, vai cara dentro Eric Quintela, lanzou cunha bomba, quedouse demasiado curto, rebote Porto. Está Tony Douglas, se para, lanza de 6 metros, curto, rebote Jordan Saco. Balón para Eric Quintela que xa arma a xogada. Na paralela recibe Eric Vila, Jordan Davis, Charlie Moore está no banco. Lanza Jordan Davis, falla, rebote, Sharius Williams. E agora subo o balón Tony Douglas, o ex dos Estudiantes. Sharius Williams botando o balón. Recibe ahora David Marvel. Sharius Williams, pese a ser un 4, ten esa capacidade para manexar por fora. Lanza Miguel Queirós, curto, rebote Jordan Davis. Transición de Jordan Davis. Abre cara a Eric Quintela, que non lanza de 3. Abre cara a Aranitovic, que sí lanza. Anota Aranitovic, 27-30. Anota o ex da Cibona Alexander Aranitovic. 15,6 puntos a tempada pasada na Liga Adriática. E anota agora David Marvel, outra tripla, 27-33. Cunha tripla, outra se responde. 2-7-3-3. Eric Vila pinta o lanzamento de 3, finalmente cede o balón a Jordan Davis, que vai cara adentro, recupera Miguel Queirós, o pivote de Portimao, subindo o balón Tony Douglas. Anticipa ben Eric Quintela, pero chega ben David Marvel. Max Landis, que finta o pase cara a esquerda finalmente, atopa por dentro a Miguel Queirós, e hai falta de Jordan Davis sobre Miguel Queirós, o capitán do Porto,
que cumple a súa 10ª tempada con 33 anos, internacional con Portugal dende hai 9 anos. Vai Miguel Queirós cos lanzamentos de tiro libre. O xogador do Algarve falla o primeiro Miguel Queirós. A tempada pasada un 65,9 na máxima categoría do baloncesto portugués. 4:50 para chegar ao descanso. Lanza Miguel Queirós, agora si anota, máis 7 Porto, que volve a igualar a súa máxima vantaxe. 27-34. Aranitovic. Vai cara dentro, abre a Jordan Sacco e hai falta en defensa do Porto. A cuarta, entra en bonus o equipo adestado por Fernando Sá. 4 minutos 38 segundos para chegar ao descanso. Falta sobre Jordan Sacco. ...70% en tiros libres a tempada pasada no Río Brogan. Chave para a permanencia. Lanza este primeiro tiro libre. Falla Jordan Sacco, que onte sí que estivo moi acertado nos tiros libres. Hoxe non leva 3 fallados. Aplaude o público, anima o público do Fogar do Brogan, do Pazo dos Deportes de Lugo. Bota, xira o balón, flexiona e lanza Jordan Sacco. Agora sí anota. 28-34. Subindo balón Tony Douglas. Ahí está ex de Miami Heat. Max Landis recibe. Tony Douglas no poste medio con Eric Quintela. Recibe Max Landis. Sharius Williams. Max Landis, 5 segundos restan no reloxo de posesión. Sharius Williams se xira, lanza de 3. Que triplazo de Sharius Williams. Vaya tripla do estadounidense, do ala pivote. 2-8-3-7 máis 9 o Porto. Recibe Jordan Sacco e anota contra Taboleiro. Jordan Sacco. 3-0-3-7. Tony Douglas, Miguel Queirós. Ergueuse, tentou levantar o tiro antes de ter decidido se ia pasar, se ia finalizar. Iso non é bo consello. Primeira falta persoal, neste caso de Eric Vila, do Gironi, que foi o xogador no seu día máis xoven debutar co Barça con 16 anos. Gañou unha Euroliga Junior co Barça en 2016 contra Estrela Vermella, sendo seguramente a estrela daquela final. Tony Douglas. Vai cara dentro, manexando, lanza contra Taboleiro, falla, rebote de Eric Quintela. Non se entendeu ben, non se coordinou ben aí con Jordan Sacco. Perda do Río Brogan. Balón do Porto. Liña de fondo. A 3 minutos 40 segundos para chegar ao descanso. Max Landis recibe, lanza, falla, rebota Aranitovic. En diagonal recibe Eric Quintela, que vai cara adentro. A piques de anotar, pero hai falta. Eric Quintela amosando o seu nivel. O completo base lucense na súa segunda etapa no Río Brogan. Vai lanzar os tiros libres Eric Quintela. Vai co primeiro lanzamento. Lanza e anota Eric Quintela. En un 60% nas 3 tempadas que levan a ACB. Aí vai Eric Quintela co segundo. Anota tamén 3-2, 3-7. Partidazo até o momento de Eric Quintela. 4-0 de parcial o Río Brogan. Marcha Eric Quintela ao banco, aplaudido polo público. Como non podía ser de outro xeito. Volveu a pista. Charlie Moore. Falta de Aranitovic, a cuarta de equipo, a segunda del. Entra Brogan en bonus. Non, leva 3. O Río Brogan aínda non está en bonus. Si está en bonus o Porto, como xa me dixemos previamente. Aí está o balón de Tony Douglas.
bloqueo y a continuación de Phil Fein, intimidación de Jordan Sacco, balón para Oporto. Así o considera o trío arbitral, protestan os xogadores do banquillo do Río Brogan, pero non o deciden así os árbitros. O trío arbitral, xa saben, hoxe formado por Jesús Marcos Martínez, Jacobo Rial e Paula Lema. Finalmente corrixe en acción, corrixire de sabio, saca Río Brogan, Edin Atic cara Charlie Moore, subindo balón o ex do Extra Pistoia. 5,3 asistencias a tempada pasada de Charlie Moore na Lega. Aí está Charlie Moore botando balón, abrindo cara a Aranitovic, que vai cara dentro hacia Edin Atic, que abre, busca o pase extra cara Eric Vila, que lanza de 3. Terceira tripla de Eric Vila, que xa leva 11 puntos. 11 puntos de Eric Vila, 30% a tempada pasada na liña de 3. Aí está Xeirus Williams, Tanner Omlid, que volveu a pista, lanza de 3, falla, 2 se coloca o Río Brogan, rebota Aranitovic, 7-0 de parcial. Perde o Río Brogan agora o balón. Anota liberado Xeirus Williams, 3-5-3-9. E hai tempo morto en pista. Aí vemos a Fernando Sá, o primeiro adestrador, o adestrador principal do Fútbol Club Porto. Estamos na canle oficial de YouTube do Río Brogan. Aí podedes ver as roldas de prensa, diferentes contidos. Tamén, por exemplo, o partido de onte en diferido, o partido en FOD no primeiro amigable, na vitoria sobre Sorry 89ers, ou a vitoria de onte contra Gaga Split. Aí vemos unha tripla de Aleksandar Aranitovic. Aí a tripla de Devin Marvel, dos de Orlando Magic. A xogada para o canastón, a tripla de Xeirus Williams. A xogada de Edin Atic, o pase extra cara tripla de Eric Vila, terceira, 11 puntos do Gironi. E vemos tamén ao público que está nese lateral, Miño do Río Brogan. Brogan que ten máis de 5.000 abonados esta tempada. Se saben, hoxe o Río Brogan coa baixa de Adamson Moggi. Porto con 12 xogadores na rotación, hoxe non conta co base Wes Washpun. Brogan 4 abaixo, aí vemos precisamente a Toni Nakic e a Adamson Moggi. Subindo balón Charlie Moore. Xogador de Chicago, balón para Eric Vila, ofrece Edin Atic, boa defensa de Tanner Omlid, balón para o Río Brogan, consumidos 12 segundos de posesión, xusto a metade. Valora esa acción defensiva Tony Douglas do seu compañero Tanner Omlid, balón de Charlie Moore, bloqueo de Jordan Sacco, collo Charlie Moore por a esquerda, lanza de 3, falla, rebote Jordan Sacco. Jordan Sacco que colleu 13 rebotes na vitoria do Río Brogan na segunda volta aquí en Lugo contra Palencia. Balón de Charlie Moore, se para botando por detrás da espalda, balón para Edin Atic, 3 segundos de posesión, balón para Charlie Moore que ten que lanzar, vai cara adentro, penetra, finaliza coa man esquerda, falla, pero rebote de Jordan Sacco, fora de tempo, porque non tocou aro. Tocou tabuleiro, pero non tocou aro, coido, esa xogada de Charlie Moore, aí vemos a repetición, esa finalización con mano esquerda, así é. Non vale, polo tanto, esa canastra tras rebote ofensivo de Jordan Sacco, vai sacar Tanner Omlid, saque lateral. Balón para Tony Douglas. Subindo balón o ex de Benfica. Tenemos do Movistar Estudiantes. Aí está Devin Marvel, dos ex xogadores da NBA, xogando aquí o Porto. Tony Douglas e Devin Marvel, que recibe Xira, vai Sochan a piques de recuperar Darun Hilliard, recupera Darun Hilliard, Edin Atic. Eric Vila, en diagonal cara a Darun Hilliard, se para, no lanzamento de 3, ahí abre a Charlie Moore que lanza, falla, rebote para Jordan Sacco. Estado de forma sensacional de Jordan Sacco.
Fallou esa tripla Charlie Moore, que así a todo conta cun 41,7% a tempada pasada en lanzamentos de 3 en Italia. Aí vai lanzar Jordan Sacco. Este novo tiro libre, a súa terceira visita ao tiro libre, quinto lanzamento no partido de hoxe. Lanza Jordan e anota. Anota Jordan Sacco, 2 tiros libres consecutivos anotados. 66,8% na súa carreira ACB. De efectividade no 4,60, 70% a tempada pasada no Río Brogan. Anota os dous. 3-7, 3-9, 1 minuto 24 segundos para chegar ao descanso. Entra a pista Luis Silva, o aleiro do Porto. Subo balón Tony Douglas. Ante a defensa de Charlie Moore, balón para Sharius Williams. Ofrece o bloqueo Phil Fein, collo Sharius Williams pola dereita. Xa ven, o manexo de balón que ten Sharius Williams para ser un ala pivote. 4 segundos de posesión, lanzamento de 3 de Tony Douglas, falla, rebote de Dingatic. E o balón cara Charlie Moore, recupera Tony Douglas, pero chega, fantástico como trailer Jordan Sacco, posición defensiva, non anotou Jordan Sacco. E agora falta de Dingatic sobre Tony Douglas. Entra agora sí en bonus o Río Brogan a 52 segundos, unha décima para chegar ao descanso. Digamos que unha falta táctica que podía cometer o Río Brogan. Así leu a xogada Edin Atic. Tempo morto na pista para cando menos 3 posesións restan para chegar ao descanso. Súa música no Pazos Deportes de Lugo. Aí vemos como se achega ao banquillo os diferentes xogadores do Río Brogan para o tempo morto. Aí como charlan os dous equipos nos banquillos e tamén o trío arbitral. Primeira final do primeiro torneo Fogar de Brogan neste Pazos Deportes de Lugo, onde Brogan gañando a un tricampión de Europa como Caca Split, hoxe xogando contra un clásico do baloncesto europeo, o Fútbol Club Porto, que a tempada pasada competiu na FIBA Europe Cup. Imaxes agora de cativos e cativas que están situados detrás do banquillo visitante. O futuro do Río Brogan que está máis que asegurado coa presenza de afeccionados e afeccionadas xoves. Vai ser balón para o Fútbol Club Porto. Vai sacar o aleiro Luis Silva. Movéndose os outros 4 xogadores. Recibe Tony Douglas, defendido por Charlie Moore. 2 arriba Porto. Aí está Tony Douglas abrindo cara a Luis Silva, que vai cara adentro con decisión. Abrindo cara a Phil Fein e perda do Porto. Recupera o Río Brogan. Subo balón Charlie Moore, o xogador de Illinois, de Chicago. E lle dar un Hilliard a Jordan Sacco, que suba para facer o bloqueo collo pola esquerda. Charlie Moore, que abre cara Eric Vila. E hai falta en defensa do Porto, do xogador que está no chan, de Joao Guerreiro, do ala pivote internacional portugués. 33 anos, internacional dende 2015. Vai cun novo tiro libre, vai ser o séptimo xa de Jordan Sacco. Marcha Darwin Hilliard ao banquillo. Volve a pista ya Eric Quintela. 2 bases en pista, Charlie Moore, Eric Quintela. Vai con este primeiro tiro libre Jordan Sacco e anota limpo. 26 segundos, 5 décimas para chegar ao descanso. De anotar o Río Brogan este segundo tiro libre de Jordan Sacco, igualaría o marcador
cando Porto chegou a estar máis 9, 2-8-3-7. Aí vai Jordan Sacco que lanza e anota. Efectivamente empate 3-9, 3-9. Vai sacar João Guerreiro, Luis Silva. Vai haber dúas posesións, hai 2 segundos e pouco máis de decalaxe entre unha posesión, entre o reloxo de posesión e o reloxo de cuarto. Tony Douglas no perfil dereito, temporizando, lanza suspensión. Que canastra de Tony Douglas. 2 arriba Porto, 3-9-4-1, balón para Charlie Moore, xa xogando en media pista ofensiva para Eric Vila, que lanza de 3 e falla, sobra Bucina. Chegamos ao tempo de descanso, 2 arriba o Fútbol Club Porto. Gaña neste primeiro torneo Fogar de Brogan ao descanso, Río Brogan 39, Fútbol Club Porto 41. Uns minutiños para o descanso e volvemos de seguido co segundo tempo deste Río Brogan Fútbol Club Porto. Cuando en Galicia los hombres tuvieron el valor de emigrar, las mujeres tuvieron el coraje de quedarse. Aquellas supermujeres que salieron adelante sin más ayuda que sus manos nos inspiran hoy una actitud ante la vida llena de coraje. Una actitud que fluye como un río, que llega mucho más lejos que nosotras para inspirar a millones de hombres y mujeres. Actitud Río. Puro coraje. Míralos, arreglando el mundo. Lo arregláis los domingos. Lo arregláis hasta la hora que haga falta. Algunos lo arregláis sin salir de casa. Y otros desde la mesa de una terraza. Os encanta arreglarlo, aunque no os den la razón. Lo arregláis con las de siempre y donde siempre. Llevamos toda la vida arreglando el mundo alrededor de una cerveza. Ahora ya es oficial. Estrella Galicia se escribe con B de B Corp. El movimiento global que lucha cada día por ser mejores para el mundo. Por el planeta, por nuestro origen, por las personas, por la cerveza.
O amor. O amor é capaz de ternos en vela noites enteiras, de levarnos a atravesar mares e de atraparnos nas súas redes. O amor é capaz de empuxarnos a correr riscos, a librar batallas. Fainos flotar, camiñar sobre as augas, atopar tesouros ocultos. O amor vólvenos capaces do imposible. E se algo sabemos aquí, é amar. Despertarte, salir de la cama, escoger la ropa que vas a llevar puesta, ir a trabajar, trabajar un poquito más, chequear tus redes sociales, salir de trabajar, volver a casa, trabajar un poquito más, escoger serie. Necesitas un café cuando no puedes ni hacerte un café. Nuevo Café Latte de Candelas.
Volvemos novamente con esta retransmisión da primeira final do primeiro torneo internacional Fogar de Brogan entre Río Brogan e Fútbol Club Porto. 2 arriba o equipo portugués, 3-9-4-1. Saúdos novamente de quen narra, de quen vos fala, Millán Gómez, coa produción del Leceo Visual nesta retransmisión dende a canle oficial dende o YouTube do Río Brogan. Xa temos as estatísticas. Destacar nesta primeira metade os 11 puntos de Jordan Sacco e de Eric Vila, dos 2 pivotes titulares do Río Brogan. Tamén 4 puntos de Charlie Moore, 2 de Dragan Apic, 2 de Jordan Davis, 5 de Alexander Aranitovic e 2 de Eric Quintela e de DJ Onu. A nivel de asistencias, 3 de Charlie Moore, 2 de Jordan Davis, 2 de Darun Hilliard, Alexander Aranitovic e 2 tamén do capitán Eric Quintela. A nivel reboteador, 5 de Jordan Sacco. E por parte do Fútbol Club Porto, destacar sen dúbida os 9 puntos de Devin Marvel, 2 de Orlando Magic, 7 puntos de Tanner Omblitt, 5 de Max Landis, 7 de Sharius Williams, 6 de Tony Douglas, 4 de Phil Fain. A nivel de asistencias, 3 do aleiro Max Landis. A nivel reboteador, 5 dun base como é Tony Douglas e 4 dun pivote como é Phil Fain. 3-9-4-1. Xa se vai reanudar o encontro, segunda metade. Aí vemos algunhas xogadas, como esa canastra de Tony Douglas, do xogador con moitísima experiencia en NBA, 399 partidos en equipos como Golden State Warriors, Miami Heat ou Memphis Grizzlies. Xa en breve van volver á pista os diferentes quintetos de ambos os 2 equipos. O Río Brogan hoxe coa baixa de Adam Somogyi, co regreso de Toni Nakic, tras xogar ante o Memorial Trasen Petrovic en Zagreb coa selección de Croacia, coa que compite moi habitualmente. En Porto, 12 xogadores na rotación, baixa por decisión técnica do base estadounidense Wes Washburn. Vai comezar Porto con Tony Douglas na posición de 1, Tanner Omblitt na posición de 2, Max Landis na posición de 3, Sharius Williams na posición de 4, Miguel Queiroz o capitán na posición de 5. Aí está xogando Max Landis, recibe Tony Douglas, vai cara adentro para, busca un pase, pero non decidiu ben, ergueuse antes de decidir, perda do Porto, recupera Río Brogan, 3-9-4-1. Vai sacar Eric Vila, Charlie Moore na posición de 1, ao 2 está Darun Hilliard, ao 3 Edin Atic, no 4 Eric Vila, no 5 Dragan Apic. Aí recibe Eric Vila, 11 puntos no primeiro tempo, igual que Jordan Sacco. Aí está Charlie Moore, Darun Hilliard. Aí está outro xogador con experiencia en NBA como é Darun Hilliard. E por certo, aos seus 31 anos, xogou 150 partidos en Euroliga con Baskonia, Chesca, Bayern Múnich e Maccabi Tel Aviv. Perde o balón agora o Río Brogan, balón de Max Landis, transición, xirando o xogo cara a Tony Douglas, que finta o lanzamento de 3, finalmente decide estirar a xogada. Balón de Tanner Omblitt, Max Landis, Sharius Williams, Tony Douglas. Aí está Tony Douglas, buscando o balón para Sharius Williams, toca no pé de Eric Vila. Vai sacar Tony Douglas, experiencia NBA, 399 partidos, experiencia tamén en Portugal no Benfica, agora no Porto, experiencia en España no Movistar Estudiantes, na CB 19-20. Aí está Tanner Omblitt, falla, rebote Darun Hilliard, subindo o balón Darun Hilliard, en diagonal cara Eric Vila, buscaba o pase con Dragan Apic, intercedeu, interceptou Sharius Williams. Balón para Edin Atic, que xogou a segunda metade da tempada pasada na Levouro en San Pablo Burgos. Que canastra de Darun Hilliard, canastra fantástica de Darun Hilliard. 91 partidos na NBA con Detroit Pistons e San Antonio Spurs. Aí está Max Landis, cara Miguel Queiroz, abrindo cara Tanner Omblitt. Que canastra de Tanner Omblitt, 4-1-4-3. Canastra de Tanner Omblitt, do ex do Morón en Le Prata.
E agora recupera Xeiros Williams, Miguel Queiroz, un ala pivote para un pivote, armando a xogada, curioso, agora Max Landis, un aleiro, bloqueo de Miguel Queiroz, collo pola dereita, Max Landis abre o perfil esquerdo onde está Xeiros Williams, que lanza de 3, 0-5 de parcial Porto, 4-1, 4-6. Xeiros Williams ten un manexo de balón, unhas axilidades sensacionais para ser un 4, o ex do Hapoel Haifa, do Aris grego. Aí está Charlie Moore que lanza de 3, falla, rebote Tanner Omlit. Subindo balón Tony Douglas. Falta de Charlie Moore. Alaibel Komersic con Charlie Moore. De bo ambiente aí no banquillo, sorrindo Jordan Sacco e Eric Quintela, entre outros. 2 minutos 11 segundos consumidos deste terceiro cuarto. Subindo balón aí Tony Douglas. Miguel Queiroz, aí está o pivote de Portimao do Algarve portugués. Max Landis. Lembren, o Porto que gañou a tempada pasada na pretempada no primeiro amigal do Río Brogan en Ribadeo. E a primeira falta de Dragan Apic, o xogador serbio de Novi Sad. 28 anos, Dragan Apic, onde xogou un auténtico partidazo. Movendo balón agora Porto. 8 segundos restan. Aí está Tony Douglas, esgota bote, balón de Tanner Omlit, que lanza de 3, falla, rebote, Charlie Moore. Rebote Charlie Moore. Transición por centro da pista, balón de Darun Hilliard, catopa Edin Atic, pase extra de Eric Vila. A Eric Vila de Edin Atic, triplazo de Eric Vila, 14 puntos xa. Novo pase extra de Edin Atic, destacando neste eido. Lanza de 3, Xeiros Williams, rebote Darun Hilliard, aí está os de San Antonio Spurs, Darun Hilliard, balón para Charlie Moore que vai cara adentro. Asiste a Edin Atic que falla de 3, rebote Charlie Moore. E falta de Tanner Omlit. Aplaudo público do Pazo, 4-4, 4-6. Chegou a gañar Porto na primeira metade, máis 9, no 2-8, 3-7, agora gaña por 2. Rompeu o parcial Eric Vila con esa tripla tras o 0-5 de Porto. Aí saca Charlie Moore. Darun Hilliard vai cara adentro, lanza e falla, pero hai falta coído que en defensa de Porto, así é, a terceira neste cuarto. E a terceira tamén de Max Landis. Falta aí de Max Landis do estadounidense. O xogador de Jobsters, Jessen, 46ers de Alemanha. Leva xa 6 tempadas en Porto. Porto que, por exemplo, xogou algún exxogador do Río Brogan, como é o caso de Thomas Brople. Agora novo xogador do Forza Lleida, un recén ascendido a ACB xunto ao Galego Basket Coruña. Aí está Darun Hilliard, falla este primeiro lanzamento libre. Darun Hilliard, que vai comezar a súa segunda etapa en España tras xogar en Baskonia. Anota agora Darun Hilliard, 4-5, 4-6. Aún colócase o Río Brogan nesta primeira final do torneo Fogar de Brogan. Kaka Split, que rematou en terceira posición ao gañar no terceiro cuarto posto a Petro de Luanda. Petro de Luanda, o campeón de África, que por certo xogará contra o Unicaja Málaga na Intercontinental. E agora un xesto feo de Max Landis aí tirando o balón contra Darun Hilliard. Un xesto pouco deportivo. Fala agora Max Landis cun dos árbitros e con Darun Hilliard. A cousa non foi a máis. Sorrín e rin ambos os dous, non sei se irónica ou seriamente. Tony Douglas botando, lanza de 3. Anota Tony Douglas, anota o ex de Golden State Warriors. 4-5, 4-9, volve a estirar a vantaxe o Fútbol Club Porto. Aí está Dragan Apic abrindo cara a Edin Atic, que se pensa o lanzamento de 3, falla. Non acostuma a ser bo consello dubidar antes do lanzamento. Rebote Porto, balón de Max Landis. Lanza de 3, tripla de Max Landis, 0-6 no de parcial do Porto. Moi bo nivel hoxe de Porto, 4-5, 5-2, o equipo adestrado por Fernando Sam, máis 5, Charlie Moore, Eric Vila, se pensa o lanzamento de 3, lanza, falla. Iso que leva 4 triplas hoxe Eric Vila, o xogador Giroli.
Rebote de Shadus Williams. Hay balón de Tony Douglas. Escota bote, balón de Max Landis. Para Miguel Queiroz. 2x2, falla, rebote. Que toca a Brogan y luego hay perda posterior. Vuelve a pista Aleksandar Aranitovic. O novo escolta do Río Brogan, ex da Cibona, ex do Partizan. Por certo, un Aranitovic que na primavera deste ano anotou 33 puntos nun partido de playoff da Liga Croata. Recupera Eric Vila, un para 0 de Charlie Moore que anota en bandexa contra Taboleiro, 4-7-5-2. Anota Charlie Moore, 17,4 puntos por partido a tempada pasada na Liga Italiana. Aí vemos a repetición. Shadus Williams, perda, recupera Eric Vila, balón para Charlie Moore, que se para na liña de 3, lanza, falla, pero coido que hai 3 tiros. Falta un pouco inusual de Tanner Omlit. Volve a pista Jordan Sacco no Río Brogan. Volve a pista en Porto Derby Marvel, o xogador do Orlando Magic. Van ser 3 tiros libres, coido que para Charlie Moore. 81,8% en tiros libres a tempada pasada. Tamén volveu a pista Jordan Davis. Vai Charlie Moore. Co lanzamento libre, o primeiro anota. Punto 48 do Río Brogan, 3-0 de parcial. Vai co segundo nesta serie. Xira o balón, flexiona e lanza Charlie Moore, anota tamén. 4-9, 5-2, terá ainda un terceiro e derradeiro lanzamento libre dende o 4-60 nesta serie. Aí está Charlie Moore, o base do Río Brogan, que anota os 3. 5-0, 5-2, 5-0 de parcial do equipo lucense. Subindo balón Max Landis. Balón para Shadus Williams. Sae da defensa de Aleksandar Aranitovic. Max Landis para recibir. Consumidos 2/3 de posesión. Shadus Williams. Tony Douglas. Aí vai Tony Douglas. A piques de perder, ten que lanzar. Boa defensa de Charlie Moore. Boa defensa do quinteto do Río Brogan. Recupera o equipo adestrado por Veljko Mrsic. Berros de Brogan. Sube o balón Charlie Moore. Eric Vila. Demasiado longo. Non lle chega o balón a Jordan Sacco, que lle di a Eric Vila que unha amiguiña máis a modo. Sube o balón Tony Douglas. Aí está o Benfica. Hai uns asubíos por eses xestos de protesta de Max Landis. O arbitraxe cos, eu creo que tamén cos seus propios compañeiros. Falla agora Derby Marvel, rebote Jordan Sacco, falta de Phil Fain. En bonus estaba xa o Porto, 4 minutos 14 segundos para rematar o terceiro cuarto. Serán tiros libres. Queda falta xa en posesión do Río Brogan, polo tanto xa son tiros libres. A primeira falta de Phil Fain. Vai Jordan Sacco, que llevaba 11 puntos ao descanso. Lanza Jordan e anota. 51-52. De anotar o segundo empatará o partido. Aí vai Jordan Sacco. Lanza e anota Jordan Sacco. Empata o partido 52-52, 7-0 de parcial para o Río Brogan.
Parcial abierto. Derby Marble. Bloqueo de Sharius Williams. Balón para Phil Fane. Max Landis que segue a protestar. Está un pouco fora do partido. O aleiro do Porto. Entra en bonus o Río Brogan a 4 minutos 3 segundos. De Fernando Sá, que decide levar ao banquillo a Max Landis. Quizás sexa o máis acertado porque está un pouco enoxado. Este partido, xa saben, arbitrado por Paula Lema Galega con Jacobo Rial e Jesús Marcos Martínez. Vai sacar Derby Marble de saque lateral. Están vendo o partido na canle de YouTube do Río Brogan, onde hai moitos contidos. Sube o balón Tony Douglas. Ofrécese Phil Fane. Aí está Tony Douglas. Lanza de 3, curto, rebota Ranitovic. Se corría rápidamente, Jordan Davis para la transición, pero quien recibe ahora es Charlie Moore. Ahí está Charlie Moore. Ofrecía, se cortaba cara adentro a Ranitovic, pero Charlie Moore decidió temporizar. Jordan Davis, Charlie Moore, llevaría a Ranitovic que ocupe a esquina izquierda, lanza Charlie Moore de 3, que tripla de Charlie Moore, que o celebra con público. 5-5, 5-2, 3 arriba Río Brogan, de 0 de parcial aberto, para o partido Fernando Sá, a 3 minutos 32 segundos para chegar ao final do terceiro cuarto, gaña o Río Brogan por 3, 5-5, 5-2. La tripla de Charlie Moore, 41,7% en triplas a tempada pasada en Italia. Algunos aficionados e aficionadas que erguen as súas bufandas celebrando esta vantaxe parcial do Río Brogan, 3 arriba, 5-5, 5-2. O Río Brogan que xoga o seu terceiro amigable. O vindeiro encontro será o próximo venres en Pontevedra, o torneo en Cestarrías. Semifinais contra Mónaco, contra o terceiro equipo da Liga regular da Euroliga tempada pasada, nin máis nin menos. Dependendo do resultado na outra semifinal, xogará o sábado contra Básquet Coruña ou ben contra Valencia Básquet. Valencia Básquet, por certo, que visitará Lugo aquí na terceira xornada dentro de prácticamente un mes. Valencia Básquet, onde hoxe foi presentado un exxogador do Río Brogan, hai dúas tempadas como é o caso de Ethan Happ. Vai sacar Tanner Omlit, o escolta zurdo do Porto, exxogador do Sporting de Portugal. Balón para Derby Marble, Tony Douglas, atravesando a divisoria dos dous campos, Tony Douglas. Ahí va cara adentro Tony Douglas, recupera Eric Vila. Y hay falta de Tony Douglas sobre Eric Vila, serán tiros libres para o Gironi, o xogador de Béscano, Eric Vila. Y a terceira falta de Tony Douglas, van ser tiros libres para Eric Vila, 88,6% en tiros libres nas súas dúas tempadas en ACB. As tempadas completas en Girona, porque debutou en ACB co Barça, sendo o xogador máis xove da historia do Barça en debutar, case nada. Despois, ciclo universitario en Estados Unidos, Eric Vila, 26 anos. Bota, flexiona e lanza Eric Vila, anota Eric Vila. O aleiro é a pivote do Río Brogan, xogando nestes partidos na posición de 4, pero ten esa versatilidade. 3 minutos, 16 segundos para rematar o terceiro cuarto. Vai Eric Vila, falla, rebote Tanner Omlit, que rebote, conduce, inicia transición, ahora para, me parece que se lesiona. Botasamán parece que aparte a perna esquerda non pode pisar.
Aplausos deportivos da afección do Río Brogan, como é habitual nesta afección tan entendida como é a do Río Brogan. Volve a pista do Fútbol Club Porto Luís Silva, internacional sub-20 con Portugal. 20 aniños ten o xogador luso. Subindo o balón, volveu a pista Miguel María Cardoso, que lance de 3 falla. Outro internacional portugués, tentou salvar o balón Phil Fein. Balón para Brogan, para Aranitovic en diagonal con Eric Vila. Perda de Jordan Davis. Recupera Porto. Subindo balón Miguel María Cardoso. David Marble, Phil Fein. Miguel María Cardoso que lanza de 3, falla, rebote Luís Silva. Novamente Miguel Cardoso. Aí está o xogador nadado en Porto. Xogador que curiosamente xogou no Porto en dúas etapas diferentes, tamén en dous clásicos do fútbol e do baloncesto portugueses, como o Sporting de Portugal e o Benfica. Perda de Miguel María Cardoso. Sporting de Portugal, Benfica e Porto, que destacan en diferentes seccións, como din eles, nas modalidades. Aranitovic, Eric Vila, Charlie Moore, Aranitovic que lanza de 3, falla, rebote Sharius Williams. Que versatilidade, que axilidade ten Sharius Williams. Aí recibe Luís Silva, o internacional sub-20 portugués. Miguel Cardoso, Sharius Williams, David Marble, Sharius Williams. Aí está David Marble que lanza, falla, fixo a Garabata es el lanzamento. Charlie Moore lanza de 3, Charlie Moore, tripla. Set arriba o Río Brogan, 5-9, 5-2, máxima vantaxe. 14-0 de parcial para o Río Brogan, 14-0. Sharius Williams botando o balón, protexendo co corpo. Balón para David Marble, defendido por Eric Vila. Vai David Marble cara adentro, rebote, balón para corte cara adentro de Phil Fein. Hai falta de Jordan Sacco, que a recoñece, ou cando menos ergue a man dereita. Lanza Phil Fein, anota o primeiro tiro libre nesa maneira pouco ortodoxa, pero polo momento efectiva para anotar Phil Fein. Anota Phil Fein. Vai co segundo lanzamento e anota tamén Phil Fein, o estadounidense, segunda tempada en Porto, xogador formado en Illinois State Redbirds na NCAA. 5-9, 5-4, rompe o parcial de 4-0 do Río Brogan. Rompe ese parcial o Fútbol Club Porto. 5-9, 5-4, a 1 minuto e 8 segundiños para rematar o terceiro parcial. Están os dous equipos en bonus, serán tiros libres para Aranitovic. Falta de Luís Silva do aleiro, aí vai Aranitovic. Os lanzamentos libres. Aleksandar Aranitovic, o serbio, 26 anos, internacional en categorías inferiores con Serbia, U20, U19, U18, U17, U16. Anota o primeiro, exxogador da Cibona, promediando a tempada pasada 15,6 puntos, 4,6 rebotes e 2,7 asistencias na Liga Adriática. Vai Aranitovic co segundo lanzamento libre. Anota Aranitovic. 6-1, 5-4. Mais 7 o Río Brogan, novamente. A máxima vantaxe. Por segunda ocasión, aí está Miguel Cardoso. Balón para David Marble. Aí está o aleiro do Porto, defendido por Jordan Davis. Aí falta Jordan Davis, que é un especialista defensivo. Vai David Marble con lanzamentos libres.
98. 44 partidos con Orlando Magic entre 2014 y 2016. Falla este primeiro tiro libre. Devin Marble. Baico segundo, Devin Marble. Jugador nacido en Southfield. Anota o segundo. 6-1, 5-5. 50 segundillos para rematar o terceiro cuarto. Aranitovic. Jordan Davis. Charlie Moore. Vai cara adentro. Que pase cara Jordan Sacco, que anota coa man esquerda, inda que a súa man dominante, man máis a vilea dereita, anota Jordan Sacco, máis 8 Río Brogan, máxima vantaxe, 6-3, 5-5. Que estado de forma de Jordan Sacco. Lanza Devin Marble, falla, rebote para Edin Atic. Aí está o internacional bosnio, o amigo íntimo de Jana Musa. Balón para Charlie Moore, coido que a derradeira posesión seguramente deste cuarto. Parece que temporiza Charlie Moore para que remate aquí o cuarto. Jordan Sacco no bloqueo, collo pola esquerda, marcha de Luis Silva, Charlie Moore, abre ca Edin Atic, que lanza, falla. Chegamos ao remate do terceiro cuarto, 8 arriba Río Brogan, máxima vantaxe, 6-3, 5-5. Volvemos co cuarto cuarto. Seguimos coa retransmisión deste partido. A 10 segundillos de comezar o cuarto cuarto. Gaña Brogan por 8, 6-3, 5-5 a Fútbol Club Porto na primeira edición do Torneo Internacional Fogar de Brogan. Canle de YouTube do Río Brogan. Pazos Deportes de Lugo. Aquí en Lugo vais a xogar tamén a Copa Galicia o venres 20 de setembro. Primeira semifinal, Básquet Coruña Obradoiro, e a segunda será ás 8:30 entre o Río Brogan e o Club Ourense Baloncesto, ao igual que a tempada pasada. Segunda edición consecutiva da Copa Galicia no Pazos Deportes de Lugo. A final será o domingo. Esperemos e confiemos coa presenza do Río Brogan. Vemos aí o quinteto do Río Brogan para o comezo deste cuarto cuarto, con Eric Quintela, Alexander Aranitovic, Edin Atic, Jordan Davis e Jordan Sacco. Previsiblemente Edin Atic xogando de 4. Aí está emparellado con Sharius Williams. Aranitovic, Jordan Davis. Vai cara adentro, penetra, anota, máis 10, Río Brogan, 6-5-5-5. Subo balón Tony Douglas. Ante a defensa do lucense, Eric Quintela. Bloqueo de Sharius Williams que recibe. Lanza de 3 Sharius Williams. Triplaza de Sharius Williams. Como me gusta este xogador. Anota Sharius Williams.
Balón para Edin Atic. Jordan Davis. Presión alta do Porto. Aí está Phil Fane defendendo a Jordan Davis. Edin Atic, 4 segundinhos. Atopa ben a Jordan Sacco e anota Jordan Sacco contra Taboleiro. 6-7-5-8. Asistencia Edin Atic. Finalización de Jordan Sacco. Entre dous exxogadores de San Pablo Burgos, como son Jordan Sacco e Edin Atic. Edin Atic a tempada pasada en Levouro. Tony Douglas botando entre as pernas, por detrás das costas, lanza de 3. Shairos Williams falla. Rebote Edin Atic. Subindo o balón, o internacional bosnio, marca Aranitovic, xogada, recibe Jordan Davis, vai ao bloqueo alto, Jordan Sacco, Jordan Davis, abre a Eric Quintela que finta o lanzamento de 3, invirta a xogada, invirta o xogo cada Aranitovic, aí está o do Partizan, finta o lanzamento, recibe Eric Quintela moi lonxano, a piques de anotar unha triplaza, Eric Quintela erra, rebote Porto, sube o balón Tony Douglas, lanza de 3 Tony Douglas, que tripla do xogador da NBA Tony Douglas. 6-7, 6-1 6-7, 6-1 máis 6 Río Brogan, do máis 12 ao máis 6, 0-6 de parcial do Porto. Para o partido Belko Mersic, tempo morto en pista. Vemos algunas xogadas como esa tripla de Shairos Williams, do ex de Hapoel Haifa israelí. Aí está a canastra de Jordan Sacco tras asistencia formidable de Edin Atic. E agora aquí a tripla de Tony Douglas, o bloqueo de Phil Fane. O bloqueo fundamental para esa tripla de Tony Douglas. Veremos o tempo morto en pista do Río Brogan, un Río Brogan que este ano formado por 3 adestradores, por Belko Mersic como primeiro e como axudantes Fernán Varela e Iván Sunara. Por certo, o exxogador Iván Sunara foi bronce olímpico en Los Ángeles 1984, unha edición olímpica na que España gañou a prata, e aínda non nacera. Vai sacar a Aranitovic, máis 6 Río Brogan. Vamos a entrar no último quinto de partido. 8 minutos 10 segundos, marcando xogada coa man esquerda Eric Quintela. Aranitovic, recibe Edin Atic. Eric Quintela. Balón que recupera Shairos Williams. Balón para Tony Douglas, e falta Edin Atic. Falta táctica, había un 5 para 4. Porque non podía facer o balance defensivo Eric Quintela por esa posible falta previa. Marcha Eric Quintela ao banco, aplaude Belko Mersic. Tamén Fran de Andrés o delegado, Fernán Varela o adestrador axudante, un deles, xunto a Iván Sunara, xa saben. E vemos a Charlie Moore en primeiro plano. Vai sacar Luis Silva. Balón para Tony Douglas. Recibe o balón Shairos Williams, Devin Marble, Tony Douglas. Gírase, lanza, falla, curto, rebota Aranitovic, que destaca nesta faceta tamén. Balón para Charlie Moore. E hai falta de Phil Fane sobre Jordan Sacco. E a primeira de Porto neste derradeiro cuarto. E a segunda de Phil Fane. O pivote formado en Illinois State Redbirds de NCAA. Vai sacar de fondo Jordan Davis. Balón para Charlie Moore. Novamente Jordan Davis. Aí está de UCAM Murcia. Balón para Jordan Sacco. Falla. Precisamente tamén outro ex de UCAM Murcia. Oposición defensiva, intimidación do Fútbol Club Porto aí na pintura. Balón de Luis Silva, cara a Tony Douglas, botando entre as pernas, manexo de balón, Phil Fane. Aí recibe o pivote zurdo do Fútbol Club Porto, estadounidense, segunda tempada en Porto. Xira, se lanza en suspensión, falla, curto, rebota Aranitovic, segundo rebote consecutivo do serbio Aleksandar Aranitovic. Aí
está Charlie Moore, cara a Edin Atic, que lanza de 3. Tripla de Edin Atic. 7-0-6-1, máis 9 Río Brogan. Bo partido tamén de Atic, en diferentes aspectos do xogo, igual que onte. Aí está Phil Fain, Tony Douglas. 2x2 lateral do Porto. E aí falta de Charlie Moore. E a segunda de equipo do Río Brogan. Marcha Jordan Sacco, volve a pista Dragan Apic. A falta de Jordan Sacco, donde Charlie Moore. Estaban os dous aí esa defensa. Finalmente de Jordan Sacco, saca Luis Silva, internacional U20 con Portugal, balón de Tony Douglas. Por certo, entrou a pista agora Gonzalo Delgado, o ex do Básquet Girona e do Melilla. Ascendeu con Básquet Girona e 2 tempadas a ACB. Lanza Luis Silva, falla, prolonga o balón Gonzalo Delgado, pero chega o balón a Aranitovic en diagonal. Charlie Moore cara a Jordan Davis, penetra e anota. Fantástico esa verticalidade de Jordan Davis, que agradece a asistencia. 7-2-6-1, máis 9 Brogan. Máis 9 o Río Brogan. Chegou a gañar por 10 puntos, agora máis 9. Balón de Tony Douglas, aí está o de Estudiantes. Balón para David Marble. Recupera, anticipa Dragan Apic, balón de Atic para Apic. E anota mate, máxima vantaxa prol do Río Brogan, transición 7-4-6-1, máis 13 o Río Brogan, máxima vantaxe, canastra de Dragan Apic, asistencia Edin Atic. Entre dous xogadores, a xogada, dous xogadores do San Pablo Burgos. Aí vemos o mate de Dragan Apic, semifinalista CB en 2020. Dragan Apic, que promediou esa tempada en ACB 7 puntos por partido, cun sobresaínte 55,4% de efectividade en tiros de dous. O pivote serbio de Novi Sad, 28 anos, ademais moi fiable no lanzamento de tiros libres, aquela tempada 73,3% de acerto. E aí vemos o trío arbitral. O trío arbitral formado por Jesús Marcos Martínez, Paula Lema e Jacobo Rial. E temos as estatísticas ao remate do terceiro cuarto. Lóxicamente houbo máis canastra neste cuarto. Ao remate do terceiro cuarto levan 15 puntos Jordan Sacco, Charlie Moore, Eric Vila. 7 puntos Aranitovic, 2 Ille Onu, 2 Eric Quintela, 3 Darrun Hilliard, 2 Dragan Apic e 2 Jordan Davis. En Porto levaba 10 puntos Sheirus Williams, 9 Tanner Omlit, 8 Max Landis, 10 Devin Marble, 3 Miguel Queiroz, 9 Tony Douglas e 6 Phil Fain. Aí subo o balón Tony Douglas. Devin Marble, 44 partidos de experiencia en NBA. Ataupa aí no poste medio a Miguel Queiroz, o capitán, o xogador de Portimao, internacional portugués de 9 anos. Lanza contra Teboleiro, falla. Chega na axuda Gonzalo Delgado para anotar, o ex do Básquet Girona. Perda do Río Brogan, balón para Porto. Vai sacar Devin Marble. Cara a Tony Douglas. Aí Devin Marble, o aleiro. Atopan no poste medio a Miguel Queiroz, que chega no corte cara adentro Gonzalo Delgado, e hai falta en defensa do Río Brogan. É a terceira neste cuarto e a segunda de a cuarta de Alexander Aranitovic, da Cibona, nas últimas 2 tempadas na Liga Adriática e na Liga Croata, esa dualidade competicional que teñen en Croacia. Aí está Tony Douglas.
Falta Charlie Moore o Rio Brogan, que a falta de 4 minutos y 46 segundos entra en bonus. Charlie Moore, que comete a segunda, como base de Chicago, no estado de Illinois. Subo balón Tony Douglas. El bloqueo ahí de Gonzalo Delgado. Tony Douglas de 3, tripla de Tony Douglas, 7-4-6-6. Anota o base o ex base de Estudiantes de Azanove 20 en ACB. Sobre todo 399 partidos en la NBA. Charlie Moore, Aranitovic. Lanza de 3, falla, pero hay 3 lanzamientos porque hay falta. Alexander Aranitovic. ...26 años... ...jugador nado en Belgrado... ...77,8% en tiros libres... ...a tempada pasada na Liga Croata... ...75,8% na Liga Adriática... ...a 4 minutos 21 segundos para matar o cuarto... ...quizáis o partido... ...lanza Aranitovic e fallo primeiro... ...aplausos do público... ...para Alexander Aranitovic... 7-4-6-6. Chegou a gañar o Brogan por 13. Agora gaña por 8, xa por 9. E haberá outro tiro libre. Había algún despiste de algún xogador do Porto que pensaban que era o derradeiro lanzamento desta serie. Non é así. Por exemplo, Gonzalo Delgado, o pivote de Almada. Estaba aí unha amiguiña despistado. Foi rápido a campo contrario, pois non. De feito, sorría aí. Un dos árbitros. Vai Aranitovic co terceiro para poder colocar o Brogan, máis 10, así é, 7-6-6-6. Charlie Moore, máis 12 Río Brogan e haberá tiro libre adicional para poder volver colocar o Brogan na súa máxima vantaxe, máis 13. Vemos aí como fala Edin Atic con Belko Mersic, algún tipo de corrección táctica. El lanzar ese tiro libre adicional Charlie Moore, 17,4 puntos por partido a tempada pasada en Extra Pistoia. 81,8% en tiros libres. Vai co tiro libre adicional. Anota, máis 13 o Río Brogan. 7-9-6-6. Subo balón Tony Douglas. Gonzalo Delgado. Aí está o ex do Básquet Girona, o ex do Melilla, que non se entende con ningún compañeiro. Entrou un pouco frío, non competiu nos 3 primeiros cuartos. Aplaudo o público, perdón, o banquillo do Porto, liderado polo adestrador principal Fernando Sá, a Gonzalo Delgado. Que, por certo, Gonzalo Delgado, que foi compañeiro aquela tempada en Girona do ascenso con Eric Vila. Charlie Moore, balón para Dragan Apic, que vai cara adentro, anota, máxima vantaxe do Río Brogan, máis 15. O Brogan acabando moi ben o partido, 8-1-6-6. Lanza Devin Marvel de 3, anota, 8-1-6-9. O ex de Orlando Magic. E aí os cánticos da bancada de animación do Río Brogan. Aí vai Jordan Davis polo flanco esquerdo. Hai un tapón de Devin Marvel, pero será o balón, será posesión a prol do Río Brogan. E a xente celebrando esta vantaxe, máis 12 do Río Brogan. Aplausos do público do Río Brogan. Aí vemos nese plano a afección hoxe aquí no Pazos Deportes de Lugo. Aranitovic, pase extra, Edin Atic, que lanza de 3, curto, rebote, Jordan Davis, Alexander Aranitovic, Edin Atic, aí está o bosnio, encara Gonzalo Delgado, abre no perfil dereito, onde está Jordan Davis, que lanza de 3, falla, rebote Edin Atic, que se ofrece, pero tengo balón Charlie Moore. 2 minutiños, 15 segundos para matar o cuarto, quizáis o partido, lanza de 3, Charlie Moore falla, rebotes Jordan Davis. Que ben está a acabar o partido Río Brogan. Edin Atic. El lance de 3, pero el partido estaba detido previamente.
Balón para Charlie Moore. Va Edin Atic en penetración y anota 8-3-6-9. Que ven Edin Atic. Estado internacional con Bosnia y Herzegovina. Ahí está Miguel Queiroz para Devin Marble. Canastra fantástica de Devin Marble para o punto 71 de Porto. 8-3-7-1 más 12 Río Brogan. Que continuación de Dragan Apic. 8-5-7-1. Canastra do pivote serbio. Aí está Miguel Queiroz abrindo cara a Gonzalo Delgado, que anota coa man esquerda contra Taboleiro. 8-5-7-3. Faltan 2 puntiños no marcador presencial do Pazos Deportes, non así na pantalla que nos ofrecen os compañeros de Lecera Visual nesta canle de YouTube do Río Brogan. Mais 12 Río Brogan, tripla agora de Edin Atic, 8-7-3. Mais 15 o Río Brogan. Novamente a súa máxima vantaxe. E entra a pista Néstor Viño, seu segundo partido co Río Brogan. E aplausos a Charlie Moore, a xente en pé. 1 minuto 3 segundos. Aí vemos no repetición esa canastra de Dragan Apic. Vai entrar a pista Néstor Viño, xogador lucense, o xogador do Durán Maquinal Ensino Lugo Junior, 16 anos. Non xogou onte, hoxe sí. Debutou en Foz o pasado venres, hai xusto 7 días, na vitoria sobre o Sorry 89ers inglés. 8-8-7-3 máis 15 Río Brogan. Los aplausos para Néstor Viño. Sube o balón sube o balón Hugo Ferreira. Primeiros instantes en pista de Hugo Ferreira. O combo do Porto, aí lanza Luis Silva de 3, falla, rebote para Edin Atic. Jordan Davis. Lanza Jordan Davis, canastra, 9-0, 7-3. Mais 17 Río Brogan, máxima vantaxe. Subindo balón aí Hugo Ferreira. O internacional U20 con Portugal. Balón para Miguel Queiroz, Devin Marble, que lanza de 3, anota, punto 76 de Porto, 90-76. Sube o balón Néstor Viño. Aí está o xogador do Durán Maquinal Ensino Lugo facendo esta pretempada co Río Brogan. Bloqueo de Dragan Apic, Néstor Viño pola esquerda, finta o pase, esgota bote, busca o lanzamento, canastra de Néstor Viño, canastra do lucense. Mais 16 o Río Brogan, o público en pé, vai acabar o partido. O Río Brogan, que se convierte no primeiro campeón da primeira edición do Torneo Internacional Fogar de Brogan. 9-2, 7-6, 9-2, 7-6, máis 16 o Río Brogan. Con esa canastra como clausura inmejorable de Néstor Viño. Vai haber trofeos o campeón o subcampeón e MVP. En breve comeza a entrega de premios. 3 partidos nesta pretempada do Río Brogan, 3 victorias. Onte ante Caca Split, hoxe ante Fútbol Club Porto, en Foz contra Sorry 89ers. Aí ven repetida canastra, na canastra para a historia de Néstor Viño. E aí Sapiña, grupal do Río Brogan, celebrando esta victoria. O primeiro trofeo Fogar de Brogan que gaña o Río Brogan, 9-2, 7-6. Aplausos dos xogadores do Río Brogan, tamén dos xogadores do Fútbol Club Porto, ao público aquí no Pazo dos Deportes de Lugo. E da Rugiliar, por exemplo, que se achega
a bancada de animación. En breve vai comezar esta entrega de trofeos ao campeón o subcampeón e MVP, Vamos ver quen recibe o MVP. Se coloca nesa mesa, nese círculo central do Pazos Deportes de Lugo. 9-2, 7-6 gañou Brogan, xa saben, o vindeiro venres contra Mónaco, contra equipo de Euroliga en Pontevedra, o día seguinte contra Valencia Basket ou contra Basket Coruña. Despois a Copa Galicia, venres 20 de setembro aquí contra Club Ourense Baloncesto ás 8:30. Previamente ás 6, Basket Coruña Obradoiro. Aí vemos os trofeos de campeón, subcampeón e MVP. Ainda un bon número de afeccionados mantéñense aquí no Pazos Deportes de Lugo, pendentes da cerimonia. Pero o seu equipo, o Río Brogan, celebrar este primeiro título, que tamén, pois, resolver esa incógnita, esa dúbida, esa incerteza de quen será o MVP deste primeiro torneo. Xa temos as estatísticas. O Brogan, 18 puntos Charlie Moore, 15 Eric Vila, 17 máximo, segundo máximo anotador Jordan Sacco, primeiro foi Charlie Moore con 18, 8 puntos Jordan Davis, 5 Edin Atic, 8 Dragan Apic, 3 Darun Hilliard, 2 Eric Quintela, 2 Néstor Viño e 2 EJ Onu. A nivel de asistencia, 6 Charlie Moore, 5 Edin Atic, 4 Aleksandar Anitovic. A nivel de rebotes, 8 Aleksandar Anitovic, 6 Jordan Sacco, 7 Edin Atic. E o MVP que é Charlie Moore, 18 puntos, 6 asistencias, 3 rebotes. En 29 minutos, 4 segundos de xogo, 90 créditos de valoración, máis 22 o Río Brogan con el en pista. Aí está Charlie Moore, recibindo MVP, berros de MVP. O xogador do Extra Pistoia, a tempada pasada, 17,4 puntos e 5,3 asistencias na Liga Italiana, na súa primeira experiencia en Europa. 26 anos, Charlie Moore. En Oporto, 15 puntos Tony Douglas, 13 Sherius Williams, 18 máximo anotador Devin Marvel, 4 Gonzalo Delgado, 8 Max Landis, 3 o capitán Miguel Queiroz, 9 Tanner Omlit e 6 Phil Fein. A nivel de asistencias, 4 Tony Douglas, 4 Max Landis, 3 Miguel Queiroz. E a nivel reboteador, pues por exemplo 5 rebotes para Sharius Williams e 5 Tony Douglas. Recibe aí o capitán Miguel Queiroz, o internacional portugués, o xogador de Portimao, o trofeo de subcampeón que deportivamente é aplaudido polo público local, polo público do Fogar do Brogan, que nunca mellor dito neste torneo Fogar de Brogan. E agora, para rematar, recibe o premio de campeón do primeiro torneo internacional Fogar de Brogan Néstor Viño, que non o recibe Eric Quintela. Detalle do Río Brogan, do vestiario, do grupo, do corpo técnico, que o reciba Néstor Viño, o xogador lucense. Aí pousando a alcaldesa de Lugo, Néstor Viño. Para os reporteros gráficos, ergue o trofeo, o público. Néstor Viño xa acude ao banco do Río Brogan. Rematamos aquí esta retransmisión na canle oficial de YouTube do Río Brogan. Moitas grazas por seguirnos a todos e a todas. Un saúdo de Ken Lles falou, de Ken narrou, Millán Gómez, coa produción de Lecero Visual. O Río Brogan, primeiro campeón do primeiro torneo internacional Fogar de Brogan, gañou 9-2, 7-6 a Porto.
Terceiro clasificado foi Caca Split e o cuarto Petro de Luanda.